A Confraría de Rianxo afronta un ano complicado que non axuda a súa situación económica. A falta de marisqueo e a escaseza de recursos como a sardiña ou a xouba deixan sen ingresos os profesionais e o opósito. A falta de actividade na lonxa de Rianxo está a desangrar máis aínda a confraría local. O Pósito leva tempo afrontando unha delicada situación económica e a parálise do marisqueo repercutirá de forma negativa nas súas contas. O xeito segue a traballar, polo momento, pero son poucas as embarcacións que están en activo e vendendo as súas capturas na lonxa local. As confrarías están pasando mal en general, todas, non vamos a ser nosa excepción, secando a mellor Ribeira pode ser, que xa é un puerto xa de baixura moi importante, pero a maioría das confrarías estamos pasando mal. O que estamos a sobrevivindo de anos anteriores do que tiñas guardado, máis ou menos, dos beneficios que ibas tendo, ibas guardando para anos que poderan vir malos. Pero está claro que aguantarás un ano máis, 2 anos máis, pero como non os mariñeiros non vai ao mar a ganar cartos, a cofradía non gana, eso está clarísimo. Eu sempre o dixen, nós dependemos de que a xente do mar gane cartos. Se a xente do mar non gana en marcha ou ten a embarcación parada, a cofradía non gana, eso está clarísimo. Iglesias remarca a importancia de que os pescadores vencellados á confraría vendan os seus produtos na lonxa local, senón a entidade non pode xerar ingresos. Hai embarcacións que deciden ir a outras lonjas, vender outras especies, porque ten outro valor diferente. Tamén o vexo lógico en sí, porque ao final estás traballando e queres sacar a mellor rentabilidade posible á túa embarcación e ao que pescas. Pero realmente o que nos temos que centrar é en recuperar os bancos marisqueiros, que é do que sobrevive a cofradía, e intentar dar un servicio, tanto ao xeito como ao voo, acorde para que sigan e confíen en seguir vendendo aquí para ter as comodidades que teñen no seu puerto. Senón, lamenta, non haberá un futuro para o sector no municipio. Se as cofradías desaparecen, ao final o que nos vai a levar é a que tiñamos que buscar quen nos mire polas embarcacións en outros portos, o tema de alternancias para outros portos, porto base en outros portos, quer dizer, ao mellor cambiaría moitas circunstancias das que temos agora. A comunidade que temos agora desaparecería toda. A falta de marisqueo está a ser significativa na lonxa de Rianxo e está a lastrar os números. No que vai de ano comercializáronse na rula 147.745 kilos de produtos do mar, sobre todo volandeira e sardiña, que xeraron 403.180 euros. Sen embargo, no mesmo período do 2025, a cantidade vendida foi de 80.942 kilos por un importe de 537.496 euros, a meirande parte grazas á meixa sapónica e a fina, case a metade do total.